Facendo unha primeira valoración deste 8-2 diante de Rivas. Bueno, penso que o partido queda marcado na primeira parte, sobre todo o inicio, nos primeiros 8-10 minutos, a verdade é que estivemos moi ben, estivemos moi acertados na área rival, que era importante, non? Ante un equipo moi valiente, moi con unha veníamos a buscar a mitad de pista, moi forzando un contra un, eso deu un partido que penso que a primeira parte moi vistosa por as duas partes, que nos estivemos moi acertados, e bueno, conseguimos ese 3-0, que logo despois na segunda parte conseguimos pois, salir ben, sendo sobre todo sólidos a nivel defensivo, que era un pouco o que perdimos un poquinho en Calafell, ¿no? Esa solidez estivemos ben, e despois, bueno, na rival pues, moi acertados, cando esas cousas confluyen as dúas posibilidades estas, pues, bueno, un resultado bastante bon para nós, bueno, sobre todo sin contar con Bruno e con Dava, ¿no? Que pues, si era importante non pode que tener que depender del, están unhas molestias e, por lo tanto, bueno, estou moi contento co traballo do equipo.